Por quen agardas, María? Coa lúa chea de lobos e as estrelas afogadas na fonda cunca dos ollos? Fame. Insatisfacción da necesidade de alimentarse por causa da escaseza de alimentos. Que volo digan a vós, que de nenos alevabades escrita no mirar, os que traballastes duro e arreo para afogala entre as mans aterecidas e molladas no salitre dun mar que vos deu de comer. Os nenos do volframio, que arrincastes da terra que el gris e aceirado mineral, xogando o estraperlo en tempos de guerra. A vós, mulleres que abristes a terra en sucos, esmocastes sardiña, que cargastes patelas cheas de peixe e máquinas de coser sobre os molidos das vosas cabeciñas de nenas e mociñas. Daquela, esa era a palabra maldita. O seu nome era fame. Canta suor vos custou matala. Soidade. Sentimento profundo no que o suxeito vive unha perda ou experimenta unha aguda nostalxia de algo xa vivido. Sí, agora a palabra maldita é outra que non roe no estómago, senón na alma. Soidade é o seu nome e chegou un domingo marzal estendendo o seu manto de néboa polas alas do centro de día no que estades. Soidade pechou con cadeados antrados a loumiños e as apertas, proclamándose como única compañeira nunha viaxe polas catro estacións. Canto pesa a súa compaña, e canto faríades vós por afastala se das vosas mans retortas de traballos e fatigas dependese. Sabemos que este será un Nadal longo, e por iso, desde o ía esa cachada, temos gardado para vós, no sobrado dos recordos, un cesto de aloumiños, de apertas e de bicos que espera madurando a que chegue outra ansiada primavera. E, mentres tanto, aí vos van os primeiros agasallos. Ola, son Hugo Castro e fixen este brinquedo para o centro de día. Felices festas a todos! Son Fernando Triñares Montemuíño, vivo en Cabo de Cruz, e vos vixen este brinquedo de madeira para que teñades ali para adornar e para que teñades un recordo de o mar e sitios así. E vos desexo un bon Nadal a todos. Chámome Guille e vixen este brinquedo para Manuel. Boas festas e bon Nadal. Eu son Abelis, eu vivo aquí en Boiro e fixen este brinquedo para Victoria, unha festa ben grande. Bo Nadal. Son Héctor e vivo no centro de Boiro e fixen este brinquedo de madeira para Carmes. Unha aperta moi forte. Bo Nadal. Chámome Iria, vivo en Barraña e fixen este agasallo chamado Daico para Pilar. Unha aperta moi forte, Pilar. Son Óscar e vivo en Beluso e fixen este canciño para Carmen. Unha aperta moi grande. Chámome Ángel, son do Cabo da Cruz, da calle Pesqueira e meus abuelos son os Candiños. Eu fixen este creba cabezas para Isabel. Unha aperta moi forte, Isabel, e espero que o disfrutes. Chamo Cristina, vivo na parroquia de Banqueiro en Quintáns. Este brinquedo vai para Ramona, é un grilo, feliz Nadal. Chamo Javi, vivo en Cespondeira. Este regalo para Ramón, para este agasallo. Unha aperta moi grande. Chámome Laura, son daqui de Boiro e fixen este brinquedo para Francisco. Espero que che guste e unha aperta moi grande. Chámome Iago Fernández Outeiral, son neto dos Loureiros e este regalo é para José María. Un abrazo. Chámome Andrea, son daqui do centro de Boiro, fixen este brinquedo para Carmen. Espero que disfrutes, unha aperta moi grande. Son Hugo, son de Boiro, vivo na rúa Pablo Iglesias e fixen este brinquedo de madeira para Esteban. Unha aperta. Son Iago Santamaría, vivo en Graso e este é un creba cabezas que llevo a regalar a Carmen. Unha aperta. Eu chamo Andrea Marina, son neta do rato de Cespón e este regalo é con moito cariño para Benilde. Unha aperta. Eu son Raúl, vivo en Cespón e fixen este pato de madeira para Manuel. Unha aperta, Manuel. Son Rubén, de Cabo de Cruz, e este agasallo vai para Gema. Un bico.
Eu chamo-me Alba, vivo aquí no centro de Boiro e fixen este coche de madeira para José. Unha aperta, José. Eu chamo-me Lucas Vázquez e fixen un elefante andel para Delia. Bueno, eu son de aquí de Boiro, na calle Tenencia. Son neto do Pelindri, que é do Araño, e do Roxo, que é de Cespón. Bueno, espero que che guste o meu agasallo. Unha aperta moi grande. Eu son a Inara García. Quero darlle este xoguete a Carmen. Aos meus avós coñécenlles como os Irabedra. Vivo na calle Estatuto de Galicia, no centro de Boiro, e bom, unha aperta. E que disfrutes o xoguete, Carmen. Bo día, chamame Rogelio. Alina fixo este brinqueiro para Josefa, pero hoxe non pudo vir por problemas e fago eu este vídeo. Felices festas a Josefa e feliz Nadal.